A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta de Galicia vende a aprobar unha achega de 3,1 millóns de euros ás axudas para a reestruturación e reconversión de viñedos. Subvencións que, segundo a conselleira do Medio Rural, teñen como finalidade incrementar a competitividade das explotacións vitícolas, adaptar o cultivo do viñedo ao cambio climático e avanzar na súa sustentabilidade. Estas axudas son esenciais, son 3,1 millón de euros anualmente que chegan directamente aos viticultores para facer estas plantacións ou reconvertir, ben sexa de branco a tinto ou de tinto a branco, non? Son unhas axudas necesarias para o sector primario, para o sector vitivinícola, pero sobre todo, como digo, para os viticultores, non? Que axúdanos directamente. As achegas concédense para favorecer a replantación de viñedos, a reconversión varietal e a mellora da competitividade das explotacións vitícolas, facéndoas máis rendibles e potenciando un eido estratégico dentro do sector agroalimentario galego, como é o do viño. María José Gómez visitou en Caldas de Reis un dos viñedos beneficiados na convocatoria do 2024. Aprobamos no Consello da Xunta a resolución das axudas do ano 24, unhas axudas que van enfocadas directamente aos viticultores para esta reconversión ou plantación de novos viñedos ou recuperación de zonas como na que estamos hoxe aquí, que de non ser pois por esta plantación sería terreo que estaría sen cultivar, terreo abandonado, non? En concreto, esta plantación xestionada por Mareque García Viticultores percibiu algo máis de 59.000 euros para apoiar a reestruturación e reconversión do viñedo. Contía que se suma a outras achegas percibidas no marco doutras convocatorias da Consellería do Medio Rural, como a referente á adquisición de maquinaria e equipos. Agradecer esta ayuda que nos han concedido desde la Xunta. Como les estaba comentando anteriormente, la viticultura es un negocio muy a largo plazo que requiere una gran inversión inicial y sin la ayuda de las instituciones, pues para mucha gente o casi todo el mundo sería imposible. Entonces nosotros gracias a esto hemos podido plantar, preparar el terreno, plantar, instalar todo el sistema de conducción y bueno, poco más que decir, que estoy enormemente agradecida, que muchas gracias por venir aquí a visitarnos y a poner un poco en valor lo que los viticultores estamos haciendo. Iba a decir joven, pero ya no soy tan joven, o sea que los viticultores estamos haciendo. María José Gómez sinalou que o total de beneficiarios por estas achegas na última convocatoria é de 172, con actuacións en 237 hectáreas. No conxunto do período 18-24 destináronse preto de 17 millóns de euros a estas axudas, aprobándose un total de 1.083 expedientes para actuar nunha superficie de 1.518 hectáreas. A conselleira subliñou que en termos xerais a provincia de Pontevedra é a máis beneficiada por estes fondos, seguida moi de
preto por Ourense. Ademais, Gómez indicou que estas axudas para a reconversión súmanse a outras moitas coas que se presta apoio eido vitivinícola dende a Xunta, tales como as destinadas a financiar a recollida de uva cunha achega de 2 millóns de euros na última convocatoria, as orientadas a impulsar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas ou as específicas para a Ribeira Sacra, tanto para a destilación de crise como para a conservación da contorna paisaxística ou as relativas ao ecorrexime da PAC de cultivos leñosos en terreos con pendente. Recordar tamén que hai unha axuda dentro das axudas da PAC que poden solicitar todos os viticultores, que son as axudas a cultivos leñosos. Podense chegar a percibir en 3 anos uns 570 euros por hectárea con esas axudas a cultivos leñosos que hai que manter esa capa vexetal ao carón das plantas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Master of Wine Pedro Ballesteros visitou Galicia para coñecer a calidade dos licores e destilados 100% galegos, onde tivo a súa primeira toma de contacto coas augardentes e licores tradicionais de Galicia. Ballesteros participou nunha cata de produtos amparados baixo este Consello Regulador e das denominacións de orixe vitivinícolas galegas en Sergu de Boqueixón, unha actividade organizada por a Cruaga, a Asociación de Consellos Reguladores Vitivinícolas Galegos e das Indicacións Xeográficas de Augardentes e Licores de Galicia. Esta cata foi presentada por Sonia Otero, enóloga, quen introduciu a Pedro Ballesteros en todo o referente ás augardentes e licores tradicionais de Galicia e na súa cata. Tiveron ocasión de probar as variedades de Godello e Albariño en Bagazo de Galicia, deixándolle esta última sorprendido ante a suavidade do seu sabor, a pesares de ter unha maior gradación. Tamén catou un Bagazo de Galicia embellecido, licor de ervas de Galicia e licor café de Galicia. Durante toda esta sesión, o Master of Wine foi tomando nota e facendo preguntas sobre a produción, comercialización e conservación das augardentes e licores tradicionais de Galicia, así como no funcionamento dun Consello Regulador destas características, pois acolle 4 indicacións xeográficas para produtos vínicos de alta gradación. Esta actividade rematou resaltando a importancia da tradición e o valor cultural das augardentes e licores tradicionais de Galicia. Os resultados desta sesión organizada por a Cruaga aparecerán recollidos nos informes españois do Club Oenologic de 2025. Un resumo deste informe publicarase na prestixiosa revista impresa Club Oenologic, que tamén se poderá consultar de forma en liña dirixida aos consumidores de viños e licores de alta gama. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Anónimas viticultoras, o proxecto nado no Salneso que dan forma a María Falcón e Cristina Llagüe, candidato ao Premio Isabel Mijares de Mulleres do Viño, que se celebrará o vindeiro 3 de febreiro na Barcelona Wine Week. A iniciativa, posta en marcha no 2016, opta a facerse co galardón na categoría de mellor novo proxecto. Dos 48 nomeamentos que concorren nesta edición, o proxecto de Falcón e Llagüe é o único nado en Galicia. Actualmente elaboran máis dunha decena de referencias empregando variedades autóctonas como albariño, caíño, ratiño, mencía ou godello. Ademais, non só están presentes en Rías Baixas, tamén na Ribeira Sacra, Valdeorras e mesmo a Rioja Alavesa, onde están a traballar coa experta asesora en viticultura Bárbara Sebastián. Con anónimas viticultoras Cristina Llagüe, enóloga, e María Falcón, da adega familiar Don Olegario, situada en Cambados, buscan render homenaxe ás mulleres do mundo da viticultura.
Galicia xa se promociona aquí na Feira Internacional de Turismo que se celebra en Madrid. Este ano a nosa comunidade volve a contar cun stand de máis de 1000 metros cadrados. Este ano Galicia preséntase como un destino auténtico e acolledor cunha proposta centrada na sostibilidade. A natureza, o clima e os recursos culturais son algúns dos protagonistas da edición deste ano. Ya estás en Galicia e o lema elixido este ano pola Xunta nunha aposta por consolidarse como un destino con proxección internacional, convertendo a acollida da xente en protagonista. Nos, a través do lema do stand, que ya estás en Galicia, pois vamos poñer en valor esa acollida que os galegos veñen practicando desde tempos inmemoriais, moi ben reflectido no Camiño de Santiago desde o século VIII. Iso sí, coa natureza como principal escenario. Fundamentalmente a natureza, a nosa aposta polos produtos relacionados coa natureza cada vez é máis importante. A proposta, ademais, tira dunha das grandes bazas coas que conta a nosa comunidade o seu clima nun momento onde o cambio climático pode ser determinante tamén para o futuro do sector turístico. Esas condicións do clima galego, pois agora mesmo son unhas vantaxes. Son vantaxes para, sobre todo no turismo estival, ao longo do verán, pois realmente pois esas condicións tanto naturais como climáticas nos benefician a Galicia e ao norte de España. Neste stand vanse desenvolver ao longo dos vindeiros días infinidade de actos promocionais da Xunta, das 4 deputacións, de concellos ou de diferentes xeodestinos, todo baixo paraugas da proposta galega. Sí, a verdad que para nós é unha satisfacción que distintos entidades de promoción e distintas administracións das 4 provincias galegas aposten por o stand de Galicia para presentar os seus produtos e as súas propostas e que aposten tamén por a marca Galicia. Neste 2025 a Xunta decidiu reutilizar o stand da pasada edición renovando o seu deseño para adaptalo á nova proposta. Unha aposta, explican dende o goberno galego, pola sostibilidade. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.